acepto o mesmo texto deste punto. Sí. Vale, bueno, damos comezo a sesión ordinaria do pleno do 11 de abril do 2024. Damos comezo dando lectura á declaración institucional suscrita por todos os grupos políticos, que foi trasladada polas organizacións Ecologistas en Acción, Amigas da Terra e Greenpeace. Declaración institucional dos dereitos do río Ulla e dos compromisos da súa comunidade ribeirá. Preámbulo. O artículo 45 da Constitución establece que todas as persoas teñen o dereito a gozar dun ambiente adecuado para o seu desenvolvemento, así como o deber de conservalo. Na propia interpretación do Tribunal Supremo, que di a diferenciación entre os males que afectan á saúde das persoas e os riscos que danan a outras especies animais ou vegetais ou o ambiente, débese, en grande medida, a que o ser humano non se sente parte da natureza, senón como unha forza externa destinada a dominala ou conquistala para poñela ao seu servizo. Esta é unha sentencia do Tribunal Supremo do 30 de novembro do 1990. Na última década, ten gañado peso o recoñecemento dos dereitos da natureza, establecendo dereitos intrínsecos asociados a diversos ecosistemas. Xa son máis de 30 os países nos que se adotaron instrumentos legislativos para o seu recoñecemento, en moitos casos referidos a determinados cursos fluviais como o río Wanganui en Nova Zelandia, o río Ganges na India, o río Buriganga en Bangladesh ou o río Atrato en Colombia. No caso español, a Lei 19-2022 do 30 de novembro para o recoñecemento de personalidade xurídica á Lagoa do Mar Menor e a súa conca recoñeceu por primeira vez un ecosistema como suxeito a dereitos. Recentemente foi en Galiza o Concello de Outes que realizou unha declaración institucional dos dereitos do río Tins. O río Ulla é un dos ríos máis importantes de Galiza, sendo un elemento vertebrador do territorio de 3 das 4 provincias galegas e configurador da paisaxe. Nace na fonte Poteira en Olveda, comarca da Ulloa, antes de Ulla, Lugo, e logo de percorrer 136 km desemboca na ría da Arousa, no Océano Atlántico, drenando en total unha conca de 2.803 km², sendo navegáveis os 15 últimos kilómetros dende Pontecesures. Por longitude é o terceiro río galego, tras o Miño e o Sil, e fai de fronteira natural entre a Coruña e Pontevedra. O seu esteiro marca o límite norte e occidental do territorio, que toca Vila García e Vilanova de Arousa, na súa parte suroeste. Ten como principais afluentes o Arnego, Pambre, Furelos, Deza e o Sar, ademais dunha multitude de regos menores que fan del a segunda cunca hidrográfica en importancia da comunidade galega. No seu territorio, polas provincias de Lugo, Coruña e Pontevedra, baña e abastece os concellos de Antas de Ulla, Monterroso, Palas de Rei, Agolada, Santiso, Vila de Cruces, Arzúa, Touro, Boqueixón, Silleda, Astrada, Vedra, Padrón, Pontecesures, Dodro, Valga, Catoira, Rianxo, Vila García da Arousa, Boiro, Ribeira, a Pobra do Caramiñal. A importancia histórica dos usos tradicionais de rega, abastecemento, moenda e pesca súmase a súa importancia contemporánea para o lecer, celebración e deporte, pois é un río perfecto para a práctica de deportes acuáticos. O río Ulla é un hábitat natural para aves e multitude de especies acuáticas. Merlos acuáticos, picapeixe, auganeira, garza, cincenta, lavandeiras, mexillón de río, lontras, anfibios como a pinte garrabilonga, o sapillo, pintoxo, coellos, ourizos, donicelas, marta, raposo, xeneta, teixugo, turón, lagarto das silveiras, ademais de contar cunha ampla biodiversidade acuática de especies de peixes e interés comunitario como o sábalo, arcasil, a boga e tamén fonte de abastecemento e importancia ecolóxica e económica
como son as troitas, anguías, estes en estado crítico de extensión, e as lampreas. Tamén é un río salmoneiro, continuamente ameazado por mor da continua contaminación das súas augas procedente dos residuos industriais, agrogandeiros e da contaminación da minería. O río Ulla pertence á Reserva Hidrolóxica Galicia Costa, con 3 zonas diferenciadas: Reserva Natural Fluvial do río Ulla Deza, zona Deza; Reserva Natural Fluvial do río Ulla Deza, zona Río Asneiro; Reserva Natural Fluvial do río Deza, zona Río Grobas. É unha reserva hidrolóxica formada polos ríos, tramos de río, lagoas, acuíferos, masas de auga ou partes de masas de auga, declarados como tales dadas as súas especiais características ou a súa importancia hidrolóxica para a súa conservación en estado natural. A isto fai referencia o artigo 25 da Lei 10 de 2021 de 5 de xullo do Plan Hidrolóxico Nacional. Outro dos valores do río Ulla é a zona de especial conservación do sistema fluvial Ulla Deza, nos municipios de Touro, Vila de Cruces, Boqueixón, Vedra, Pontecesures, Silleda, Valga, Teo, Ames, Brión, Rois, Padrón, Dodro, Rianxo e Catoira. As zonas CEC son áreas de gran interés medioambiental para a conservación da biodiversidade, designadas polos Estados membros da Unión Europea para integrarse dentro da rede Natura 2000. Os bosques de ribeira do río Ulla son dos máis ricos e mellor conservados, regalando vida e verdor ao seu paso, con fragas cheas de vida e nutrientes, musgos, liques, fentos, carballos, nogueiras formando parte do entorno, aínda que a acción humana ocasiona unha forte reducción de moitas zonas en favor de especies invasoras, pirófitas ou como o eucalipto. O toxal berzal é a formación de matogueiras máis abundante nas ribeiras, entre as que nos atopamos con variedades de amieiros, freixos, bidueiros ou salgueiros. Culturalmente, a ribeira do Ulla está ligada ás tradicións, sendo todo un símbolo paisaxístico, cultural e económico, con numerosos elementos patrimoniais no seu curso, como pontes que atesouran séculos de historia, muíños, castelos, balnearios, fontes termais, festas tradicionais vencelladas co seu nome, con referencias mesmo no Códice Calistino e formando parte do Camiño de Santiago en numerosos tramos. Mediante esta declaración, a comunidade ribeirá do río Ulla e o concello de Touro, comprendida coa veciñanza das parroquias da súa conca hidrográfica, as súas institucións, entidades e colectivos, así como polas restantes persoas usuarias, visitantes e beneficiarias do río Ulla, asumen os seguintes dereitos e compromisos. Dereitos do río Ulla. Proclámanse os dereitos do río Ulla e da súa conca hidrográfica neste concello. A. Dereito á vida e á existencia como ecosistema en equilibrio para continuar dando vida e benestar ás comunidades humanas e non humanas que vertebra e acolle. Dereito a estar limpo e libre de contaminación e outras actividades que supoñan un risco ou prexuízo ao ecosistema. Dereito á renaturalización e rexeneración das súas capacidades biolóxicas, dinámicas naturais e resiliencia, e a continuar evolucionando naturalmente sin interrupcións causadas pola actividade humana. Dereito á protección e conservación, mediante os instrumentos de planificación e ordenación do territorio dispoñibles. Dereito a influir de xeito libre e sin impedimentos desde as súas fontes ata a ría, de modo que continúe sendo peza fundamental dun ecosistema saudable. Dereito a ser respetado e a manter a súa identidade e integridade como ecosistema único e autorregulado. Dereito a manter e recuperar as súas marxes e os seus bosques de ribeira, cuxas raíces estabilizan as marxes e serven como protección en episodios de cheas. Dereito a que se conserve, divulgue e transmita interxeracionalmente o patrimonio cultural e biocultural, material e inmaterial, que alberga e ao que dá sentido.
Dereito á reparación e restitución fronte a calquera dano, pasado, presente ou futuro, que teña sido causado pola acción ou a misión humana e que vulnere os dereitos establecidos nesta declaración. Compromisos da Comunidade Ribeirá do Río Ulla. A Comunidade Ribeirá do Río Ulla, no Concello de Touro, comprendida que a veciñanza das parroquias da súa conca hidrográfica, as súas institucións, entidades e colectivos, así como polas restantes persoas usuarias, visitantes ou beneficiarias do Río Ulla, asumen os seguintes compromisos. Compromiso a repoñer, respetar e promover os dereitos e compromisos establecidos nesta declaración. A gozar e a agradecer a beleza, os múltiples presentes da natureza e os beneficios para a saúde física e mental que ofrece o Río Ulla á comunidade, presente e futura. A actuar de xeito efectivo e inmediato ante a infracción dos dereitos do Río Ulla, particularmente ante a existencia de verteduras contaminantes, presencia de lixo, danos ao patrimonio cultural e biocultural, apropiación das marxes e impedimento do dereito de paso e outras agresións que supoñen a destrucción dos ecosistemas ou a alteración dos ciclos naturais, garantindo que estas sexan reparadas e se exixan as correspondentes responsabilidades. Compromiso a actuar fronte á presencia ou introdución de especies exóticas invasoras e de outros organismos material orgánico ou inorgánico que poidan alterar o patrimonio biolóxico do Río Ulla. Compromiso a non vivir de costas ao río, asumindo o papel de agentes activos para a renaturalización, regeneración e recuperación do patrimonio natural do Río Ulla e das súas ribeiras. A recuperar a fauna fluvial hoxe minorada con medidas como a introducción e mellora de escalas para peixes e a consolidación ou creación de illas e corredores de biodiversidade. A defender e pôr en valor o patrimonio cultural, histórico e biocultural, tanxible e intanxible, asociado ao Río Ulla e ás súas ribeiras, recuperando muíños, pontellas e outros elementos de arquitectura popular xunto coas súas historias orais e escritas que conforman a identidade das comunidades ribeirás. Compromiso a promover iniciativas de ciencia cidadá e investigación sobre o ecosistema do Río Ulla, os seus valores naturais e patrimoniais e as ameazas existentes ou posibles. A emprender campañas de divulgación, concienciación, voluntariado e educación ambiental sobre a importancia ecosistémica do Río Ulla, dos beneficios da súa protección e das ameazas ás que se enfronta. A recuperar espacios para o baño e o lecer de xeito respetuoso coa integridade do ecosistema. A promover a educación e a transmisión interxeracional de coñecementos e memoria social e histórica asociada ao río, aos seus espazos, aos usos tradicionais e patrimonio biocultural. A participar de xeito efectivo e real na gobernanza e nas decisións que se adoten sobre o Río Ulla e as súas ribeiras, incluindo o exercicio pleno dos dereitos establecidos na Convención de Aarhus, no ámbito dos dereitos de participación, acceso á información ambiental e acceso á xustiza no ámbito ambiental. Compromiso a defender nas institucións a necesidade das intervencións, investimentos e modificacións normativas que sexan necesarias para o mellor cumprimento dos dereitos do Río Ulla, en ámbitos como o saneamento, a restauración do patrimonio natural e cultural e o control de especies exóticas invasoras. Compromiso a recuperar e potenciar a agricultura ecolóxica nas zonas de ribeira, poñendo en valor as variedades e produtos locais como base dunha gastronomía saudável e de calidade vinculada á propia saúde do medio natural. En Touro, 11 de abril de 2024. Primeiro punto da orde do día, aprobación da ata da sesión ordinaria do 8 de febreiro de 2024. Bueno, eu vou máis ter por el problema de comunicación que houve, como non me chegou, tanto nesta máis na seguinte, pois absteño nas dúas.
Votos a favor? Eu quería contar. A ver, no punto do posto do plan provincial, exactamente que foi a orden do día. Vale, despois das intervencións, é o punto 5 do orden do día. Despois das intervencións intervén o alcalde por alusións, ese párrafo non sei se o secretario está dando. Ese párrafo non concreto. O señor alcalde intervén por alusións as palabras do voceiro do PP dicindo que non lle negou a presentación da moción, puido facelo por vía de urxencia, dado que non o fixo no prazo pertinente á convocatoria do pleno. Sucede que o portavoz do PP pretendía, non sei se pasándose de listo, permite má expresión, facerse unha proposta de resolucións e negouse por activa e por pasiva a presentar unha moción. Non presentou unha moción porque non quería presentar unha moción, senón que quería facer funcións de goberno dende a oposición e funcións de alcalde dende o portavoz do PP na oposición. E quería presentar unha proposta de resolución na cal non ten competencia. Iso foi o que pasou. Eu discrepo totalmente ca redacción deste párrafo. A ver, nós presentamos unha moción, así a titulábamos o escrito dirigido ao Concello. O que pasa ca moción? No, perdón, disculpe. A ver, o discrepar ca redacción. Agora, o que está facendo non é discrepar ca redacción. Teño que explicar por qué. Está interpretando o que eu dixen. Non, interpretando non, é que non foi o que dixo vostede. Vale. Non foi o que dixo vostede, porque vostede quixo desmontar esa moción dicindo que, como titulábamos a moción proposta de inclusión de obras no POS, que era unha proposición. E eu aquí aplicaría aquel dito de si anda como un pato, coa como un pato, porque é un pato. Nos presentamos unha moción por escrito dicindo que era unha moción. O título, para mí, era insignificante. Despois, no punto, antes de Ramos e preguntas, perdona, antes de Ramos e preguntas non nos permiteu votar esa urgencia. E aquí dice que sí. E eu creo que todos somos testigos de que non se nos permitiu votar a urgencia desa moción. Creo que quede constancia deso nada máis. Por mí, despois, aprobamos a acta, pero... Entonces, a discrepancia está en que a acta non recolle o que eu dixen. Sí. Vale. Vale, pois o portavoz do PP di que a acta non recolle o que dixo o alcalde. Con eso basta. Vale. Pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale, apróbase con 10 votos a favor do Monte Veciñal, Partido Galego e PP e unha abstención de BNG. Punto 2. Aprobación da acta do pleno da sesión ordinaria o 14 de marzo. O mesmo que dixen antes. A abstención porque non a teño. Vale. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Apróbase por 10 votos a favor de Movemento Veciñal, Partido Galego e PP, unha abstención de BNG. Punto 3. Adhesión do Concello de Toura á Federación Española de Municipios e Provincias. Alguna intervención? Non. Pasamos a votar. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto 4. Ordenanza reguladora da Administración Electrónica do Concello de Touro. Pasamos a votar. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto 5. Ordenanza municipal para a protección e conservación dos camiños e vías públicas municipais en relación cas operacións de saca de madeira. Vale, esta ordenanza ven dar resposta a unha necesidade. Nas anteriores legislaturas trouxeronse aquí varias mocións pois instando ao goberno local daquele momento a que repuxera a legalidade en canto que había determinados madeireiros pois que danaban as pistas nas sacas de madeira, quedaban as pistas intransitables e logo ninguén respondía deso. Pois, en todos eses casos, pois foi pasando o tempo e ninguén, digamos, que tomou ningún tipo de medida e o Concello, pois, ou ben as pistas siguen a día de hoxe danadas ou ben tuvo que reparar o Concello pois, cos seus cartos, non? Un dano que xa digo foi causado por terceiras persoas. Entón, esta normativa
pois ven dar resposta, como por outro lado todos os concellos tamén, a maioría dos concellos de Galicia, pois xa contan dende fai anos con este tipo de normativas, que en definitiva, en esencia, o que buscan é que as empresas madeireiras teñan que, ou ben, depositar un aval, ou neste caso, como nos propuxo o PP, recollimos e imos aceptar para que se meta así na ordenanza un seguro de responsabilidade civil, co cal, pois, en caso de que haxa danos, pois que responda a empresa, non teña que responder pois, o Concello. Por outra banda, tamén se recolliu as demandas que nos trasladou o BNG en canto ao cálculo da garantía, que neste caso, xa digo, van poder depositar un aval ou tamén vai servir un seguro de responsabilidade civil. Entonces, pois, con estas achegas que fixeron os diferentes grupos, imos someter a... Non sei se queren dicir algo ao PP. Nós estamos de acordo na filosofía desta ordenanza, de regular a o instrumento de comunicación parece nos adecuado. A única cousa que nos planteaba dudas era o tema do cálculo das fianzas e o depósito. Con esa incorporación, pois estamos a favor da... BNG? Sí, non, un pouco na mesma liña, é dicir, nós estamos de acordo tamén con obxectivos, de feito, é unha demanda que nós xa temos feito aquí, e, claro, a nosa proposta é dicir, nós creemos que ten que ser algo áxil e fácil e non burocratizar demasiado, e despois, a ver, simplemente aclarar porque metemos esa proposta de calcular a fianza, non calcular unha fianza en función de como estaba, de por kilómetros, por tonelada, por se pasas por pontes, porque nos parecía que, además de ser máis confusa, eu creo que é unha pequena discriminación para aquela xente que ten fincas pequenas en zonas non concentradas, non? Que os madeireiros teñen que andar por moito máis camiños, entón incluso prexudicaba non só aos madeireiros, senón sobre todo aos propietarios. Entón creemos que é moito mellor decidir, mira, poñemos unha fianza por tonelaxe, por que se te pasas unha tonelada tanto, se non te pasas outro tanto, e así non hai ninguna distinción. E de feito, na mellor parte dos concellos que estou mirando, pois, de feito, a fianza ni siquiera establece o propio concello, que a mí parece mellor así, e en outros había isto. Solo creo que no do Lugo estaba como estaba aquí, entonces, pois agradecemos que se incluíra esta proposta. Estamos tamén de acordo con a proposta que fai o PP de, alternativamente, unha caución, un seguro de responsabilidade civil, e entón estamos de acordo ca ordenanza así para como queda. Votamos, votos a favor, apróbase por unanimidade. Punto 6, aprobación da política de seguridade da información do Concello de Touro. Algúnha cuestión? Vale, pasamos a votar, votos a favor, apróbase por unanimidade. Punto 7, toma de razón dos decretos da alcaldía ditados entre o 11 de marzo e o 7 de abril de 2024. E si todos recibiron os decretos, non? Vale. Punto 8, 8.1, moción do grupo do BNG para presentar alegacións ao proxecto Altri. Palabra ao BNG. Si, vamos a ver, non é máis que levar a executar o acordo do pleno anterior, do pleno de marzo, onde nós presentamos unha moción con urxencia para que o Concello como tal presentara alegacións ao proxecto desta celulosa en Palas de Reis, ao proxecto Altri, e, bueno, cumplindo tamén un pouco o noso compromiso, presentamos un modelo de alegacións a disposición do goberno e do resto dos grupos. Logo, tamén o goberno mete un par de párrafos, estamos completamente de acordo con eles. Son unhas alegacións basadas, bueno, en cuestións así bastante genéricas, pero impacto, non? Simplemente baseámonos nos grandes impactos que supurá esta mega planta de celulosa, de plantación de celulosa, que tamén nos vai afectar a nós, aparte de afectar a todo o país e, por tanto, todo afecta aí tamén, pois tamén nos vai afectar directamente a nós. Sobre todo na cuestión da contaminación atmosférica, que según como veñamos vendo, estamos na zona, digamos, no radio de acción, ao propio tecido económico, unha zona, digamos, na DOP Queixo Azul Ulloa, e, sobre todo, tamén na destrucción do patrimonio cultural e da paisaxe, que tamén nos afecta, e, sobre todo, no que é na afección ao Ribulla, non? Como xa expliquei un pouco así por encima, claro, a cantidade de auga que vai a detraer, e, sobre todo, e a cantidade de auga que vai a devolver, e as condicións na que vai a devolver esa auga, con unha temperatura moito máis elevada e con carga contaminante, pois é toda unha bomba de reloxería para o río Ulla, e o que eso significa para nós. Entón, as alegacións baseanse basicamente en esos puntos, en esas incidencias,
E é que sometemos aquí, porque eu creo que sería moito mellor pois, que fora un acordo do propio pleno, non? Que iso dalle un pouco máis, digamos, máis de forza, non? Para rexeitar este proxecto, porque é o que solicitamos, non? Unha declaración de impacto negativo, unha avaliación ambiental integrada negativa e rexeitar este proxecto que, repito, é un proxecto absolutamente nocivo para este país e nocivo para todo tamén, non? Iso é evidente. E iso é a cuestión. Claro, PT. A ver, nós outro día votamos a favor da proposta do BNG para que se presentasen alegacións, pero vamos, nos referíamos, queríamos presentar alegacións para mellorar o proxecto, non para rexeitar o proxecto de plano en función deso. Pensábamos máis en alegacións de tipo técnico, e, oi, todo o que supoña a mellora dos proxectos a nivel ambiental e sempre é positivo, pero bueno, nós estamos en principio a favor do proxecto exterior. E, por supuesto, que se reduzcan ao mínimo os impactos ambientales. E, máis, eu outro día nunha reunión que tiña sobre este tema, propuxen algo que desde a miña absoluta ignorancia de tipo técnico isto, porque esas aguas que se levaban dulla, unha vez depuradas, non se embalsaban e se reutilizaban no proceso. Algo que se me ocorreu así propoñer, non? Porque sería unha maneira, se valen para botar ao río, interpreto tamén que deberían de valer para reutilizar nos procesos. Non, xa digo, desde a miña falta de conocimiento desos temas, propoñía eso. Entendo que as alegacións deberían ser para a mellora do proxecto. En principio, descartar un proxecto. E así de plano, que a riqueza que supón para, non solamente para a zona, porque ao final o dos postos de traballo é unha cifra grande, pero limitada. Pero todos sabemos que ahora mismo o tema do aproveitamento forestal en Galicia está sendo a base de eucalipto. Unha gran parte dese eucalipto estás exportando fora de Galicia. Si ese eucalipto se cerra o círculo aquí en Galicia, porque hai outro error tamén aí na interpretación da unha parte de pasta de papel soluble, outra parte de liocel. O liocel tamén se saca da pasta de papel, o sea, da pasta de celulosa soluble. E no momento que haxa unhas demandas grandes de fibra liocel, pues, lógicamente aumentará o destino desa celulosa a esa planta. Entón, nós por esos motivos, nós todo o que sean melloras de tipo técnico vamos a propoñer e apoiar, e nós en principio estamos a favor do proxecto. Bueno, final. Vale, por a nosa parte, como comentou antes o portavoz do BNG, estamos totalmente de acordo co exposto nas alegacións que propón o BNG, e tamén por traelo un pouco aquí ao terreo que nos atinxe en Touro, hai dúas cuestións que poñemos nesa moción que se engaden e que teñen que ver con elas, con motivos cotidianos para todos nós, como é o tema da seca. Este Concello leva sucesivos anos sufrindo problemas de seca, e eu creo que é unha evidencia que nos vindeiros anos non quedará outra que recorrer ao río Ulla. Por lo tanto, calquer tipo de afectación a augas arriba acabarase trasladando ao noso Concello e teremos problemas máis grandes aínda dos que temos, que, por certo, xa este Concello de contaminación sabe bastante, por desgracia, nos últimos 60, 70 anos. A seguinte cuestión que engadimos e que tamén consideramos de interese para o noso Concello para defender, xa digo, o interese da veciñanza, ten que ver que Ourobelo, como vostedes saben, o recorrido de Ourobelo pasa por aquí por Touro, pero ademais tamén pasa polos municipios afectados pola posible localización desta industria. Neste caso, o recoñecemento de Ourobelo non é perpetuo, sino que ten que cumprir unha serie de estándares, de criterios de calidade, entre os cales ten que ver os valores paisaxísticos, naturais, culturais, tamén ambientais, e, polo tanto, este proxecto evidentemente pon en risco que sigamos mantendo Ourobelo, cando, na nosa opinión, é no que estamos traballando, Ourobelo, neste caso asociado á Ruta dos Peregrinos, o Camiño Francés en bicicleta, é un dos eixos, non o único, pero sí que é un dos eixos de desenvolvemento deste Concello. Por tanto, evidentemente, para defender, se o que estamos aquí é defender o interese da veciñanza de Touro, estamos totalmente de acordo en que hai que estar, é dicir, que este proxecto é negativo para Touro e, na nosa opinión, tamén para Galicia. Por tanto, imos apoiar esta moción. Teño, a ver, simplemente para contestar yo ao voceiro do PP, vamos a ver, respecto á postura do seu grupo que o que querían era mellorar este proxecto. Hai cousas que non se poden mellorar, porque é imposible, é dicir, se vai a contaminar, vai a contaminar. Primeiro,
a fabricación de celulosa e do peche do ciclo, iso é mentira. De feito, no propio proxecto, mira hasta que punto é mentira, que o proxecto depende de que reciba unha subvención da Unión Europea, dos fondos PERTE, dixo o propio xerente da empresa. Se non hai fondos, non hai proxecto. É dicir, así calquera fai un proxecto con 250 millóns de euros encima da mesa que te expoñan para un proxecto, para que vexamos, digamos, o sustentable económicamente que é o proxecto. Segunda cuestión, iso é para producir celulosa e non é para pechar o ciclo productivo do papel, é para facer celulosa e enviála prácticamente a China, que é casi toda a celulosa se envía a Asia, prácticamente toda a que se produce. E hasta que punto non pecha o ciclo, que en principio o goberno do Estado non lle daba subvención porque iba no que é na economía circular. E non a cumplía porque non pecha o ciclo. Entón, cambiar, pois damos pola vía da descarbonización, é dicir, de pechar o ciclo é unha falsidade, é unha falacia que non o fai. E, en segundo lugar, necesitas unha subvención. En terceiro lugar, respecto ao liocel, esta empresa non ten a patente para facer ese tipo de fibras, non a ten, non sabemos xa vai a ter, dudamos moitísimo que compra patente a quen a ten para facelo, eso está aí posto para quedar ben. E logo unha última cuestión respecto a mellorar o proxecto. Esta empresa ten fábricas de celulosa en Portugal e non hai máis nada que ir a Portugal e ver todos os problemas de contaminación que xerou esta empresa en Portugal para producir pasta de celulosa. E tamén temos o antecedente de todo o que supuxo ENCE en Pontevedra. E o proceso de separación da fibra do eucalipto é un modelo CRAF que é exactamente o mesmo que ten celulosa de Pontevedra. De feito, o xerente este nunca falou da palabra celulosa, falou sempre de pasta soluble, porque a palabra celulosa queda moi mal e todo o mundo asocia a cheiros e a contaminación, pero é exactamente eso. Entón, nós para nada estamos de acordo con eso, e ademais, isto é unha bomba para a propia Ulloa, e non é un... De feito é máis, é remato xa, non quero liar máis. Cando unha empresa pon no proxecto que esta é unha empresa, unha industria de enclave, iso dá o caso en primeiro de economía, que é unha industria de enclave, que é unha industria que chega a un sitio para aproveitarse do recurso, pero non crear ningún tecido productivo, senón non se chamaría de enclave. Chego ali, collo o recurso, me vou e deixo a mierda toda. Iso que é unha industria de enclave? Pois a empresa non sei por que meterlo no proxecto, que é unha industria de enclave, o sea, está de osicolar. Entón, eles mesmos falan claro, eles mesmos se declaran abertamente o que é. E logo, eso, con 250 millóns de euros, canto non se poderían facer, cantos proxectos non se poderían facer na Ulloa con 250 millóns de euros? Para nada vos a pensar. E que realmente sí que crearan tecido productivo na Ulloa. E que foran sustentables e que fixeran poboación. Non hai por onde coller, sinceramente. Segundo turno para o PP. Vamos a ver, por último, por da subvención. Todos sabemos que hoxe prácticamente un proxecto industrial se pon en marcha se non hai fondos, se non hai subvencións. 250 millóns. Bien, pero está en proporción do capital invertido. O sea, generalmente, a inversión, a subvención está proporcional ao investimento que se fai no proxecto, nese tema. E todos os proxectos son mellorables técnicamente, sobre todo no que é medidas correctoras. Entonces, as tecnologías actuales tampouco son as que había en uns anos. As plantas de Pontevedra e de Portugal levan xa uns anos grandes de funcionamento, e todo ese tema. E, sobre todo, para min hai un tema no que beneficia totalmente a Galicia, que é o tema da produción forestal, que se produce aquí e se procesa. E iso, pois, mellorará os precios, porque hasta ahora estás importando prácticamente a mitad da produción de eucalipto a Portugal, estás levando a Asturias, estás levando un montón de eso. Entón, nós que pensamos que por non de antemao, molles o proxecto sin ver realmente as afeccións, sin ver realmente cales son as medidas posibles correctoras, sin ver se axusta ou non se axusta a todos os parámetros que hai de aguas de Galicia, de industria, de medio ambiente. Sin ver todo eso, penso que non podemos descartar un proxecto deste índole. Bueno, non quero interrumpir, sí que o vimos, que dixo que non está no proxecto, todo eso que está no proxecto. Bien, pero bueno, eu creo que en principio entendo que se debería presentar unhas alegacións do equipo técnico e digo, pois mira, este proxecto adolece desto, ver se a empresa propón solucións, e porque además estamos privando dunha riqueza que temos en Galicia, que é a produción forestal, probablemente a maior riqueza que temos a nivel agrario, agrícola e forestal. Entón, descartar de antemao un proxecto que ademais, hai que decirlo, non pretendo entrar en polémicas, pero que inicialmente BNG e PSOE estuveron a favor. Claro, porque queres respetar os turnos. Sí, pois hai que decir, estuveron a favor, algo lle verían entonces aquel proxecto cando estuveron a favor. O proxecto é o mismo.
é o mismo, non hai prácticamente diferencias. Non pretendo utilizar eso como argumento tampouco de convencimiento, o sea, os partidos poden cambiar de opinión e poden ser, pero quero dicir que inicialmente non era esa postura desos partidos. Entonces, eu, outro día xa digo, votamos a favor dese acuerdo porque pensábamos que era presentar enmiendas de tipo técnico para mellorar o proxecto. Repito que estamos a favor por esos motivos que decimos. E non descartamos, oye, que se presenten as enmiendas que tal, que se corrija o que se ha de corregir. E se despois reúne os requisitos para a autorización ambiental integrada, para o estudio de impacto ambiental e para todo eso, pois amén, é benvido para Galicia, vamos. E xa, nós estamos a favor do proxecto. O grupo propoñente quere un último turno para Sí, fixar unha sola breve. Sí, brevísimo. Unha sola aclaración. O BNG votou a favor. Sabes por qué? Porque presentouse un proxecto que era un proxecto para facer fibra textil con emisión cero, como hai en outras partes de Europa, por exemplo, en Finlandia. Evidentemente, eso foi o que dixeron. Cando presentas o proxecto, dixes que isto non ten nada que ver co que dixeron. Entón, evidentemente, tens que cambiar a opinión, que cambiaron de opinión por un, eles non somos nós. Cambiaron o proxecto. Bueno, pasamos a votar. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase por 6 votos a favor e 5 votos en contra do PP. Punto 8.2, moción do BNG para a colocación dun sistema que permita as proxeccións na Casa de Cultura. Bueno, é unha moción bastante lógica, eu creo que é necesaria, non? É dicir, temos, como pon aí, o único local que temos en Touro do Concello que é cerrado, que non se pode facer algún tipo de acto de presentación, de charla, conferencia ou incluso ver algún tipo de audiovisual é a Casa da Cultura. E a Casa da Cultura pois, non ten un proxector, non ten un canón, non ten unha pantalla, que pode ser retráctil, e non ten ningún sistema de audio. De tal maneira que cando se quera facer calquera acto ali, como nós a veces facemos algúns, pois temos que ir cargados nós ca pantalla, co proxector, co ordenador por suposto, e se queres poñer altavoces, pois tens que levar aquí o sistema de un micro, altavoces, etc. Entón, nós o que pedimos é que se un mínimo de infraestructura para que eso sexa o máis parecido a unha aula, digamos, de multiusos, non? A que o auditorio é unha casa de cultura daquela maneira, pois non ten un sitio un auditorio, pero bueno, é o que temos, entón, mínimo é un canón, que evidentemente que estea pois fixo, unha pantalla desa, pode ser retrátil, como se queira poñer, o que se decida, e un mínimo sistema de audio tamén. E iso é o que levamos de feito, fai no anterior mandato, foi no anterior, ao anterior goberno, por comprometerase nunha pregunta que hasta creo que lle comentare un rogo, e comprometerase que iban a poñelo, fai tempo, e eu non o vexo. Entón, esa é a proposta que teremos, que creo que é bastante razonable, que xa está feito, pero bueno, benvido sexa, se chega. Totalmente de acordo, facemos acertada esa proposta. Vale, o grupo do goberno. A ver, en el tiempo que llevamos de gobierno hemos hecho muchas actividades en la Casa de la Cultura, que fue una necesidad que ya detectamos nosotros. Entonces, con la fecha 20 de marzo, ya se solicitó esa pantalla, ese cañón y el equipo de sonido. La empresa vino a hacer las mediciones correspondientes para ver las necesidades y cómo tenía que ser ese equipamiento. Y estamos a la espera de que se nos presente el presupuesto correspondiente para proceder a la compra. Unha pregunta, podo facer? Sí. O sea, sería para proxectar de audio, micro... Va a ser todo, es decir, es una pantalla que va a quedar fija, no sabemos exactamente a dónde, la idea principal era al techo, que sea enrollable, con un cañón que también va a quedar fijo en una pared y que tenga el equipo de sonido correspondiente. Para un poco responder a estas necesidades que, vuelvo a repetir, ya las habíamos detectado y por eso procedimos a solicitar. Vale, bueno, ten toda a lógica da moción. Votamos, votos a favor. Apróbase por unanimidade. Punto 8.3, moción do Grupo do Partido Popular para a aprobación da obra que chaman mellora da seguridade viaria da pista de Andeada a Santalla. Ten a palabra o PP. Nós, con motivo do plan provincial, da aprobación do plan provincial, e de obras habíamos proposto xa incluir esta obra dentro das que se pudieran aprobar. Era relativa a la moción que habíamos presentado, que non se presentaba. Bien, a ver, as razóns nos parecen evidentes.
Arazós, esa é unha das vías probablemente con bastante máis tráfico que as municipales, e as parroquias están na parte de aí de arriba, acceden todos aquí á capital municipal a través desa vía. A configuración do terreno pola pendiente, esas últimas curvas, é realmente peligroso, e eu non son desas parroquias que ando moito por aí, porque teño familia por aí arriba, e vamos, creo que as razóns son evidentes. Probablemente sea ahora mismo unha das obras de pavimentación máis urgentes. Xunto, aproveito tamén para que se o goberno quere ter en cuenta, con mellorar a seguridade tamén da que vai dos Torreis ata Río Lama. Son dúas vías con moita intensidade de tráfico que se prestan a velocidades altas, e por eso pensamos que a solución idónea sería unhas cunetas practicables e unha señalización, por suposto, importante, de reducción de velocidade, etc. Pero valdríanos calquer outra solución que sirva para mellorar a seguridade desa vía. Bueno, por parte dos grupos do goberno, sí, compartimos o diagnóstico desa estrada, en canto a que é unha estrada que discorre por unha orografía de moita pendente, é unha estrada estreita con curvas, que é unha vía principal de conexión de varias parroquias ca Fonte Díaz, e que, polo tanto, sumamos unha estrada deficiente nas súas características con unha densidade de tráfico importante, co cal é unha estrada perigosa. Coincidimos plenamente nese diagnóstico. A solución pois que plantexa nesta moción o Partido Popular parecenos insuficiente, e non só insuficiente, senón pouco efectiva, porque esa estrada, na última pavimentación que se fixo, xa se aproveitou todo o posible o seu ancho, quedando incluso arbolado na propia cuneta, co cal, sin ter accesión a terreos, non é posible ampliar. Esta proposta de hormigonar unha cuneta é que non ten cuneta. É máis, hai un pequeno treito que ten cuneta xa formigonada, que precisamente é o máis estreito. Co cal, a solución, eso para mellorar a seguridade, que coincidimos, e creo que neso é o que se pretende ca proposta, claro, non se solventa mínimamente con esa proposta de formigonado da cuneta. É dicir, temos que ter acceso a terreos para poder ampliála. Bueno, eso é o traballo que nos poñemos, ter acceso a terreos para poder ampliála. Lóxicamente, o coste que propoñen das actuacións vai se nos ir moito máis alá, os 75.000 euros que propoñen, porque entendemos que para cumplir a función que se pretende a mellora de seguridade, temos que acometer outro tipo de obras. Entón, necesitamos terreo para poder ampliála. E, repito, ese é o traballo que nos poñemos para esa vía. Co cal, no fondo, co obxecto da moción, estamos de acordo, pero discrepamos na solución. Entón, estamos de acordo na moción nese sentido, e como traballaremos para solventalo, votaremos a favor. Parece perfecto. A solución que se considera máis adecuada, e a dificultade dos terrenos todos sabemos que é difícil. Bueno, pero ten a palabra o Venerable. Perfecto. Non, a ver, no fondo estamos de acordo todos que é unha estrada de moito tráfico. Eu sí que teño familia por ali, por ali tamén, e é unha carretera perigosa, é verdade. Todos temos levado sustos, non? E además, é verdade, entón hai que buscar unha solución. Eso estamos todos de acordo, evidentemente eu tamén estou de acordo coa proposta. A cuestión técnica, pois xa, eu partidario, por exemplo, xa era un partidario de experimento das cunetas, creo que xa casi chegamos ao punto. Non, pero bueno, eu creo que queda aberta a cuestión de que hai que buscar unha solución, que creo que é o importante. Eu entón estou de acordo, evidentemente. Pepe? Non, o mesmo, sí, o sea, nos aceptamos calquer solución que sea para mellorar esa
a seguridade vial. A ver, sin dilatarlo no tempo, todos sabemos que o tema dos terrenos, ou hai que facer unha negociación moi inteligente, ou conseguir os terrenos a veces ten dificultades, tampouco se vai ir a expropiación, imagino. Entonces, polo menos naqueles sitios que a xente, os colindantes estén disponibles, pois ampliar un pouquiño, aproveitar as veces, é o que pretendemos, a mellora dese tema, porque eu creo que pronto que tarde vai haber un problema aí seguro. Porque eu sempre vi algos sustos, e como me supoño con moita xente, e por suerte fomos pasando deles, pero bueno, a ver que pode pasar. Entón, a ver, a mellora desa vía non se meteu no pós 2024, no pós de obra 2024, precisamente porque non se dispón dos terreos para executar a obra. Esa foi a razón pola cal non se inclueu no pós 2024. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Mocións de urxencia. Vale, punto 9, robos e preguntas. Ten a palabra o PP. Primeira pregunta. No pasado pleno preguntamos polas xestións que había feito a alcaldía en relación ca instalación de unha estación de olores, de medición de olores promovida por CAI. Como preguntamos se habían feito xestións, por parte do señor alcalde contestou un monosílabo así afirmativo, pero evitou dicirnos que xestións habían. Hoxe preguntamos que xestións se fixeron en relación ca instalación desa estación medidora de olores. Que xestións fixo o Concello ou que xestións fixo a empresa? Non, a alcaldía. Bueno, a alcaldía, o Concello, o Goberno Municipal. A ver, non sei se podo rememorarche... Non. Mais? Sí. A ver, no pasado pleno tamén poñamos de manifesto que a obra Pista de Cices a Xunqueira non se executaran os sobreanchos previstos no proxecto. Está claro que non se van facer, porque non van a levantar o pavimento que se puxo para meter os sobreanchos. Entonces, como no pasado pleno, o señor alcalde dixo que non se iba a pagar de ningún modo, se iba a facilitar a obra, si realmente non se adaptaba ao proxecto, e como xa pasou un mes, queremos saber que xestións fixo coa dirección de obra para saber cales son as causas, os motivos polos que non se executaron esos sobreanchos. Sí? Outra máis. Nesa mesma pista, comprobamos tamén que hai previsto no proxecto 2 tramos de cuneta revestida, con a longitude entre os 2 tramos de 100 metros, que tampouco está feita, e preguntamos se se vai facer. Sí? En relación ca mesma obra, vemos que se fixo algún tramo de obras complementarias, concretamente ali en Circes, e non temos coñecimento de que se fora contratado ao marxe desta obra. Cal foi o proceso para autorizar esas obras complementarias? Outra pregunta máis. Na Xunta de Goberno do 29 de febreiro pasado, adxudicáronse por contrato menor os servicios de mantemento informático, de confección de nóminas e asesoramento laboral e o de comunicación institucional do Concello. Está claro que se trata de servicios periódicos, que non rematan co ano natural nin co exercicio económico. E creemos que o sistema de contrato menor, o que se pretende, é evitar a publicidade e a concurrencia de outras empresas a que obligaría un procedimento aberto. Por que se están fraccionando estes contratos? Unha pregunta máis. Vin na dación de decretos, concretamente o 122/2004, aprobouse a apertura dunha conta corrente no Banco Sabadell. Pregunta sobre isto. En que sucursal se abriu esa conta? Que operacións se van a realizar con cargo a esa conta, tendo en conta que o saldo mínimo non pode ser inferior a 1,5 millón de euros? E cales son as condicións da conta aberta en a banca? Outra última pregunta. En que consiste o proxecto de rehabilitación de espacio para a área de servicios sociais do Concello, que se tramitou con unha solución con cargo ao Fondo de Cooperación Local? Sí, non tengo.
Vale. Respecto da primeira pregunta, as xestións respecto da ECA corresponden en todo caso a TEN, que é quen se ve obrigada a instalar a ECA. Por lo tanto, ten que facer as xestións necesarias, pertinentes, para ter as autorizacións e licencias pertinentes para esa instalación. Entón, as xestións nese eido correspondenlle á empresa. As xestións que fixo o Concello respecto da ECA foi darlle traslado á empresa pois da proposta de unha asociación sobre unha proposta de localización da ECA. Pero o alcalde non lle vai ofrecer unha licencia que non solicitou o TEN. Si o que pretendía era preguntarme eso, o Concello non lle vai ofrecer unha licencia nin a TEN nin a ninguén, porque o alcalde non ofrece licencias, ten que os interesados solicitala e o Concello tramitala. E logo resultará pois o que resulte conforme os informes técnicos e xurídicos pertinentes. Respecto a esa obra da Xunqueira, este alcalde o que fixo foi solicitar por escrito un informe, solicitar á dirección de obra un informe sobre todas esas deficiencias ou supostas deficiencias ou deficiencias que se recolleron no pleno anterior, pois trasladouselle unha relación detallada con referencia expresa a ese pleno e para que a dirección de obra, que é a competente, pois responda. Incluso se lle pideu un informe pois de outras obras pois que tamén podían ser susceptibles de dúbidas. Respecto á pregunta 3, pois agradezolle que nos traslade esas deficiencias que vostede aprecia e o que vou a facer inmediatamente pois é instar a dirección de obra a que informe ao respecto desas deficiencias que vostede denuncia aquí no pleno. A pregunta 4, pois tramitouse mediante, esa actuación tramitouse mediante gasto, o que vostede chama fraccionamento de contrato non é tal. É posible que vostede coñeza ben o que son os fraccionamentos de contrato, pero non son o caso destos. É posible que vostede coñeza ben o que son os fraccionamentos de contrato, pero non é o caso nin o suposto de esos que menciona nin de ningún, desde que este goberno está aquí. Fixéronse unhas contratacións de servizo que vostede adianta ou quere interpretar que son periódicas, é unha interpretación, porque a concepción de nóminas non ten por que ser periódica no tempo, porque o mellor que pretende este goberno é o que debería ser, que é municipalizar ese servicio, que vostede seguramente sabe que levaba externalizado e como vostede lle chama, eso sí, fraccionado durante canto? 20, 25 anos? Vale. Respecto da comunicación institucional, pois a mellor é unha necesidade a cal este goberno, este concello prescinde, pois a mellor nin é periódico, a mellor deixe de ser periódico no tempo. O anterior goberno, seguramente vostede sabe, falando de fraccionamento, cantos anos levaba con esos contratos e que se firmou o último unha semana antes de chegar este alcalde ao goberno?
Cantos anos levaban con eses contratos? Tamén, unha dúcia de anos. Pode ser. Vale. Respecto á pregunta 6, moi interesante. Mire, vostede, en concreto, señor portavoz do PP, sempre alardeou neste pleno de que o Concello tiña diñeiro, tiña saldo nas contas. Cando este alcalde chegou aquí, atopouse con saldo na conta bancaria. Digo, hai varias contas bancarias, todas nunha sola entidade. Sabe canto percibía o Concello de intereses por esa conta bancaria, por ese saldo que tiña nesa entidade bancaria? Ahora mismo. 0 euros. 0 euros. Seguramente ten coñecemento, o mellor, pero como se ten interese, pois o mellor pregúntemo e recabo a información. Non sabemos desde cantos anos o Concello percibía por intereses desa entidade bancaria, polos seus saldos ali, 0 euros. Ao mellor, de sempre, percibía 0 euros. Eu encontreime con esa situación, ignorante de min, pensei que era o normal. Pensei que o normal era pois, que unha entidade bancaria pois, a unha administración, a pesar de ter pois, saldos importantes de varios miles, pois que non se lle... de varios millóns, quero dicir, pois que non se lle pagasen nada de intereses e que incluso se cobrasen comisións. Casualidades da vida, houve alguén que me abreu os ollos e días despois recibimos a visita de unha persoa desa entidade bancaria que vostede menciona, que é o Sabadell, e que lle ofrece a posibilidade a este Concello de abrir unha conta bancaria nesa entidade pola cal o Concello, máis ou menos, viría recibindo ao ano 95.000 euros. É dicir, alguén entra pola porta do Concello e di: traigo esta oferta, 0 comisións e este interés. Fago contas, co saldo que terá a día de hoxe o Concello, máis ou menos, entendemos ese saldo medio ao cabo do ano, pois este Concello vai recibir 95.000 euros. Alguén di, pero aquí antes era moi tonto que estaba antes. Sorpresa, é dicir, a chegada deste alcalde supúxolle ao Concello que vai ingresar polo saldo que ten nas contas bancarias 95.000 euros e vai deixar de cobrar comisións. Vai deixar de pagar comisións. Eso, con esta entidade bancaria que chama Sabadell. A banca, claro, entón este alcalde chama a banca e dille: oi, pero é que aquí non se remuneran as contas. Di a banca: a partir do 1 de abril ides cobrar por esas contas. Pois a oferta da banca é que a partir do 1 de abril, con ese saldo, pois
o Concello e cobra 76.000 euros. A entidade histórica que toda a vida, donde o Concello tiña as contas, non se conoce relación con outra entidade, pasou de 0 a 76.000 euros ao ano. Pois esa é a razón pola cal este alcalde decidiu abrir unha conta bancaria no Sabadell que lle vai repercutir uns intereses do 2,25%, tal como vostede ben leu aí no decreto da alcaldía de fai días ou semanas. E ao mesmo tempo, pois, polo saldo que teña na banca, pois vai recibir pois uns intereses. A proposta, pois, é un pouco inferior a do Sabadell, pero, xa digo, de 0 a 76.000 euros nun caso, de 0 a 90 e cantos lle dixen no outro caso. Pagabas o salario de 3 alcaldes con eso. A sucursal? Sí, non sei idea. Sí. Bertamiral, sí. Non sei se consta no identificar no decreto. Non consta, non consta. Non hai ningún paraíso fiscal, sí, a rehabilitación, sí. A ver, os servicios sociais, dase a seguinte situación, os servicios sociais están carentes de espacio, en canto a que, bueno, pues agora vaise contratar unha técnica de igualdade, a persoa, pois, tamén que atende o CIN, pois a veces, pois, comparte despacho, e o personal administrativo de servicios sociais, pois, claro, tamén necesitaría espacio. Esa é a situación que temos agora mesmo. E por outro lado, pois, temos espacio sin uso, en desuso, porque non está adecuado, non está en condición de ser usado na planta semisoto do Concello. Entón, o que se pretende é, por medio dunha subvención, rehabilitar ese espacio para acondicionar ali dous espacios de traballo. Venega? Sí, bueno, despois das cifras estas, non, que acabas de dar, casi a pregunta que se me ocurriría é que se vai facer con tantos cartos, non? Imos nadar na ambulancia, como dicía outro, non? Bueno, bromas á parte. Eu teño unha pregunta. Este ano non se fixo campaña de captura de velutinas regas que se ia facendo, me parece, o Concello, non? Creo que non se fixo. Creo que se fixo algunha base facer unha charla, pero campaña como tal, me parece que non. E logo, outra, non é tanto pregunta, que así é rogo, a ver como explico. Cando se fan as obras de asfaltado, e sobre todo de aglomerado das carreteras, esas obras, moitas veces, pois a carretera é máis ancha que o aglomerado que se utiliza, non? Bueno, o aglomerado, pois, moi caro. Entón remata, moitas veces, o aglomerado remata sempre en forma abrupta, en un ángulo, e é un perigo, sobre todo os primeiros anos, mentre non se vai a parte da carretera que queda sin asfaltar, porque se tens que apartar de algún camión ou de algún coche, porque é xusto para pasar, pois é un pouco perigoso. Entón eu non sei se cando se fan estas obras, se as empresas poderían ter un remate deste asfaltado, deste aglomerado, en zonas onde hai máis carretera, onde está a conecta, pois non, que fora máis perfilado, máis suave, para que, digamos, te podes apartar sin problema, porque eu vexo agora, pois, por exemplo, nesta carretera que vai para Circes, a última que se aglomerou, en algún sitio se tropezas con camións a ver por onde se aparta, porque tens que salir do asfalto e vamos, un asfalto grande, se o coche un pouco baixo, se vas a tropezar abaixo. Entón eu non sei como, máis como pregunta, é un robo, non? De maneira se pode facer que non se acabe
digamos, todo o que é o lateral do acabado onde se acaba o aglomerado, que acaba de unha maneira máis suave, non? Porque se podes aparcar co coche sin ningún problema, non creo que iso encarezca, nin fai falta máis asfaltado. E logo un segundo rogo que sería, era relacionado precisamente coa moción que acabamos de aprobar aquí, de presentar alegacións a Altri. O Grupo Concello podría poñer na página web, colgar na página web, os datos da alegación, e invitar a todo o mundo que a podes baixar para que a poda cubrir e que a poda entregar aquí no Concello, que temos hasta o día 17, hasta o mércoles que ven. Entón, son esos dos rogos e a pregunta é respecto da campaña de captura de velutinas. Sí, respecto á velutina, que fixe mención a esa charla, en realidad é unha xornada formativa, é máis que unha charla, no sentido de que pretende ser formativo. De feito, o persoal que vai dar esa xornada é persoal formador e previamente foi persoal que se dedicou a eliminar niños. E a idea é pois ir capacitando xente pois para un pouco por un lado pois exercer medidas de prevención como son pois o trampeo, e por outro lado pois bueno, se é posible pois tamén facer eliminación de niños. De feito, este concello ten un equipamento para eliminar niños, ten recursos materiais, pero non hai persoal disponible neste momento, nin hai persoal formado tampouco. O que se pretende con esa xornada é pois ir un pouco máis alá e, bueno, facer partícipe a veciñanza, sobre todo no trampeo, tratar de a veces pois facer prácticas pois que non son efectivas, senón que incluso pois son contradictorias ou son prexudiciais para outros insectos. E bueno, a intención deste goberno é, a parte de asinar o convenio pois ca Xunta para a colaboración na eliminación dos niños, pois tratar de involucrar a veciñanza pois na participación. Por lo tanto, pois faremos pois todas as divulgacións toda a divulgación e toda a formación que sexa posible. Pero a campaña non se fixo, quero dicir, que era a pregunta, non? Non se fixo campaña como tal, como outros anos. Na da primavera, que cando se collen as reinas realmente, este ano, quero dicir, que eso xa pasou. Agora xa, non, a pregunta xa por que non se fixo. A ver, este curso en concreto, que pretendía esta xornada, pois por unha serie de inconvenientes houve que aplazala, que a pretensión era tela feito antes, pois un pouco con esa intención de formar a veciñanza, todo eso, no uso de trampeos e no uso axeitado de trampeos. Respecto do aglomerado, hai dous problemas. Un é un problema de diseño, de proxecto, é dicir, son proxectos pouco definidos, por non decir indefinidos en moitos casos, co cal, pois, se a dirección de obra pois, non é o suficientemente dilixente, pois a execución é moi arbitraria, no sentido en que as exixencias que pode facer o Concello á empresa, pois, eso, con proxectos pois pouco definidos, direccións de obras se non son suficientemente dilixentes, pois o Concello atópase con dificultades. Co cal temos que traballar ser máis exixentes pois na calidade dos proxectos. E respecto do rogo, pois tomamos conta e faremos.
No, é que habíamos Está- quedado... Discúlpeme a broma, pero vostede está no PP, está no grupo mixto, porque me pregunta, no me pregunta ao PP. Habíamos quedado fai un mes que me Sí. contestaría se un determinado proxecto estaba certificado ou non. Eh, Solamente eso. Sí, mire, eso entra dentro está nas cuestións que lle trasladei á dirección de obra por escrito e que non tiven resposta. Entón, tan pronto teña... É que é unha determinada obra que efectivamente faltan os entronques na esquina e os tractores e camións que están pasando pues, están estropeando a donde xa non era. Sí. Tamén me falou dunha subcontrata, vale, douse traslado desa suposta desa incidencia pois, á dirección de obra. Tan pronto teña resposta deso, pois traslado directamente Un mes foi por escrito. suficiente, non? O sea, Para min é excesivo, non suficiente, para min é excesivo. Con eso, a dirección de obra, que supoño que a esta hora non está mirando os plenos, pois se alguén lle conta, pois xa sabe a opinión. Dirección de obra leva traballo, non é que ser dirección de obra aquí, sale sempre dirección de obra. Debe ser un ente... No, pero a ver, está na nube. é un problema se as obras non se axustan aos proxectos. As obras son proxectadas. E cando se fai unha obra, o normal xa non dá co proxecto. Quero dicir, doulle a razón de que a resposta a ese informe se está dilatando. Sí. É así. Quero dicir que aí teñen que andar ágiles porque se nota que dúas obras, por exemplo, na zona de Nubes, que eso non sei noutros sitios como será tamén, non? Penso que aí teñen que vigilar máis. É unha opinión. Vale, perfecto. Levantamos a sesión. Un momento.